Así parece mellor, non? Se escoita. Comenzamos ou falta alguén? Ademais, hoxe me parece que vai a ser breve, porque quería darlles conta da reunión do grupo parlamentario na que preparamos a sesión plenaria convocada para mañá. Como saben, o Goberno pediu comparecer a petición propia como un exercicio de transparencia, tendo en conta cales son as circunstancias que acompañan nestes momentos ao desenvolvemento do sector eólico en Galicia. Entón, vai a comparecer a petición propia para explicar que é o que se está a facer, como se está a executar unha política que trata, por unha banda, de cumprir cos compromisos que ten Galicia, que ten España coa propia Unión Europea, que máis son de sentido común, que é facer unha aposta polas enerxías renovables, pero ao mesmo tempo mantendo un equilibrio con respecto ao patrimonio cultural, ao medio ambiente e incluso as actividades que tradicionalmente se desenvolven sobre o territorio que se ve afectado pola implantación dos parques eólicos. Nos creemos que, como xa dixemos nalgúna ocasión, que sobre estas cuestións a Xunta que se viu moi exixida nos tempos para a concesión das autorizacións correspondentes está a traballar de acordo co que din os funcionarios, co que din os letrados da Xunta e que, polo tanto, con independencia de que poda haber algunha interpretación que despois se dirimiría nos tribunais, como de feito de cando en vez ocorre, o certo é que se traballa sempre tendo en conta a legalidade e co aval dos servicios xurídicos e da asesoría xurídica da Xunta de Galicia. Sobre esta cuestión, de todos os xeitos, sería bon que a oposición pois tamén fixase algunha posición máis concreta, que esa vaguedade de decir que queren eólicos, pero non así, eólicos sí, pero non así, unha vaguidade pois que realmente se convirte nun non, na medida en que nunca se sabe onde se pode implantar un parque que a oposición non proteste, e nomeadamente o Bloque Nacionalista Galego. E pensamos que este sector, aparte da súa importancia estratégica polo que respecta á produción de enerxía, que, como saben, moitas veces está vencellada a empresas que utilizan a enerxía de forma intensiva, as electrointensivas, e que poden, polo tanto, fixar postos de traballo e industria en Galicia, a súa vez, en si mesma, é unha industria que xenera ou que provoca o mantemento de 5.000 postos de traballo en Galicia e que aporta aproximadamente tamén 500 millóns de euros ao PIB galego. Adicionalmente, no pleno levamos como grupo dúas proposicións non de lei. Unha primeira no ámbito da saúde, da prevención. Como saben, o mellor remedio fronte ás adiccións é unha boa capacidade de prevenilas. Polo tanto, vamos a instar a Xunta que impulse o Plan Galego de prevención ou fronte ás conductas aditivas. E unha segunda proposición non de lei que ten que ver co problema que se plantexa a hora de aplicar as medidas para a recolección, produción e xestión da mesilla. Como saben, este ano, ademais, é un ano que polas circunstancias meteorolóxicas é máis complexo, polas moitas choivas que diminuíron a salinidade da auga das rías e, polo tanto, o que imos é a instar a Xunta a que se coordine e se fale destas cuestións conxuntamente co sector do mexillón e co sector do percebe, procurando un entendemento en beneficio de ambos os dous sectores que queremos, evidentemente, potenciar. Finalmente, entre as preguntas, eu simplemente tamén quixera destacar a que ímos facer a Xunta en relación coa xestión dos fondos da Unión Europea. Nós pensamos que esta é unha excelentísima e unha grandísima oportunidade para Galicia, para avanzar naqueles obxectivos que os propios fondos impulsan, nun exercicio dinámico de cambio a millor na Unión Europea, recurrindo ao endeudamento por vez primeira da propia Unión Europea,
Pensamos que os recursos son, ademais, inxentes, é dicir, que permiten reforzar esa resiliencia do noso sistema productivo ao mesmo tempo que tamén o seu maior respeto co medio ambiente e unha aposta polas novas tecnoloxías e innovación. Pensamos que os fondos son unha oportunidade histórica e que España ten que estar á altura, polo tanto, das decisións que se adoptaron en Europa, unhas decisións que ademais veñen avaliadas polos grandes partidos europeos, non? Polo Partido Popular, polo Partido Socialista, polo Partido Liberal, e realmente, bueno, pois estamos e compartimos a preocupación que se están expresando moitos análisis económicos, empezando polo propio Banco de España, que ten diminuído o impacto da aplicación dos fondos nas previsións de crecemento do PIB. E realmente, bueno, pensamos que máis alá de fallos no deseño do que son a distribución dos fondos, hai unha excesiva centralización, recorden que iso ademais foi pactado no seu momento con Vox, podería superarse coa práctica, con unha maior participación na gobernanza das comunidades autónomas, e ademais aí, pois, probablemente, pois, por deficiencias da propia administración que ten que manexar uns recursos cos que non contaba hai pouco, hai unha excesiva lentitude na propia execución dos fondos, non? Por iso creemos que é importante que haxe un cambio, que se empece a traballar con máis transparencia e co-gobernanza. Dos 41.000 millóns de euros fíxense recollidos nos PERTE, que xa anunciou o Goberno, apenas se teñen convocados 12.300 millóns, é dicir, pouco menos da terceira parte, e desos, ademais, bueno, pois só están adxudicados uns 5.000 millóns, é dicir, o 13% do total anunciado polo propio Goberno. Ben, creemos que todo isto se pode arranxar, insisto, mellorando a cogobernanza, mellorando a colaboración coas comunidades autónomas. Galicia, no seu momento, traballou xa desde o inicio, mesmo antes de que se aprobara o paquete de axudas, na elaboración de proxectos que poideran encaixar nestes PERTES. Vostedes coñécenos, son os de Stellantis, o de Altiri, o de Century, o de Resonac, e ao mesmo tempo que estamos comprobando como pois algunhas industrias parecenos ben, pois reciben axudas directas para investimentos en determinadas comunidades autónomas, por exemplo, no ámbito do automóvil con relación a Volkswagen, sin embargo, outras pois se adían e non acaban de xurdir. Nos imos a preguntar ao Goberno por esta cuestión que consideramos que é capital, non só a curto prazo, polo incidencia que vai a ter isto no emprego e no crecemento a curto prazo ao empezar a concretar os investimentos relacionados cos fondos, senón e, sobre todo, a medio e longo prazo, porque, ao final, certamente, estamos a falar de facer unha renovación importante dos nosos principais sectores productivos. A cuestión de Altri é esencial para o sector forestal, o tema de Stellantis, pois xa non lles digo nada, porque sabemos a importancia que ten o sector do automóvil en Galicia e, fundamentalmente, na comarca de Vigo, e, polo tanto, pois vamos a ver exactamente, pedirlle ao Goberno que nos actualice cales son os datos e cal é a súa opinión ao respecto. Ben, e dito isto, pois quedo a súa disposición por se me quixeran facer algunha pregunta adicional. Eu tiña dúas cuestións, unha referente á entrevista esta fin de semana da fiscal delegada de violencia de xénero que quería a Xunta que puxese como prioridade a loita contra a violencia machista, sobre todo non a hora de destinar fondos, senón de executalos tamén. E, por outra parte, quería preguntarlle, o sábado visitará o presidente do partido Feijóo no pistoletazo de saída das municipais. Non sei se vai a vir en máis ocasións ata maio ou vai a ser a súa participación, como vai a ser a súa participación na campaña galega. Ben, con respecto á primeira cuestión, eu creo que a Xunta está a colaborar decididamente na loita contra a violencia machista. E, ademais, no que se refire especificamente ao que sinala a fiscal, eu creo que a Xunta e o propio Poder Judicial, a través do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, están a colaborar de forma clara e intensa na determinación dos xuzgados que necesita Galicia para atender, neste caso, as víctimas, e, polo tanto, no ámbito desas reunións estou seguro que
atoparán que non faltará, como nunca faltou, o apoio da Xunta para mellorar a atención ás víctimas da violencia de xénero, non? E vou non deixar aí, porque certamente creo que nestes momentos a sociedade está preocupada en relación coa violencia de xénero con outras cuestións como esa fallida reforma da lei do Código Penal e o que está a ocurrir en relación coas penas, a revisión de penas dos que violaron os dereitos das mulleres neste ámbito das agresións sexuais. Con respecto á segunda pregunta, eu tampouco sei, polo tanto, esa é unha pregunta que en todo caso correspondería facer ao partido. Como sabe, as campañas electorais as leva o partido e non o grupo. Eu non sei, descoñezo cal é a xenda de campaña en Galicia do señor Feijóo, aínda que estou seguro que participará en todo aquilo no que sexa útil e poda axudar, como demostra a súa asistencia esta fin de semana a presentación dos 313 candidatos ás alcaldías de Galicia que presenta o Partido Popular de Galicia. En calquera caso, vostede como coordinador de campaña... Non, do programa. Como prevé que sexa a campaña? Non, a ver, eu o que estou coordinando as ideas que desde Galicia imos a remitir ao programa que se vai a facer con carácter xeral para todas as administracións locais de España. Polo tanto, estou centrado niso, non nas cuestións de actos e de campaña en si mesma. E dito isto, eu creo que estamos nun momento político en que, en xeral, a súa proximidade, neste caso, coas eleccións xerais, van a facer que sexa unha campaña posiblemente con, digamos, un ton máis nacional do que habitual, porque ao final escollemos alcaldes e escollemos indirectamente a quen vai a presidir as diputacións, escollemos os poderes locais, alo menos en Galicia, que non hai autonómicas. Sin embargo, é certo que esta dinámica política nacional, a que estamos a ver todos os días, onde a confrontación sigue, onde cando hai algún partido como o Partido Popular que intenta chegar a acordos e presentar propostas e papéis, pois inmediatamente o debate derivado cara a descualificacións personais e non cara a ideas ou cara aos proxectos que se presentan. Bueno, pois creo que desgraciadamente iso vai a ser o que marque unha campaña que desde o punto de vista local se centrará lóxicamente no que preocupa aos veciños, pero que probablemente a súa dimensión nacional como carácter previo ás eleccións xerais pois lle dará unha dimensión que habitualmente non teñen este tipo de eleccións. Eso é o que penso, pero vamos, decir isto tampouco é descubrir o Mediterráneo. Hai algunha pregunta máis? Bueno, pois como sempre, moitas gracias.